A ver, Rajoy. Hai xente que é gallega de pura cepa e non saben falar nin o gallego. E despois obligan aos nenos e a xente que falemos galego. Iso foi cousa de Fraga, que dixo que había que falar galego. Pero o señorito Rajoy, cando foi do Prestigio. Prestige, pois dixo... Prestige, son unos xilitos. Que litos nin que carallos, que ele estaba na súa terra e ia dicir ai, como está a miña terra toda negra. E non, son unos xilitos. Había os que enrollar de alrededor da cousa aquela. Daquela cousa. E toca, e non me toque naquela cousa. Tracala, E toca, xiña, e non me toque naquela cousiña. Tracala. Non sei, tu sabes conta xentiña. A ver, a ti quen che gustaba? Felipe González. No. O que máis me gustou era o que está enfermo, Suárez. Era unha persona que parecía moi boa. Empezou a dicir as súas formas de ser, bumbo, xa mandaron á merda. Pero, desde logo, debían estar pasando as que está pasando él. Porque unha persona hai que esperar, pero non había tanto tempo que estaba él e xa todos en contra dele. E os que están agora van facer moito. Anda como se chamaba? O lagarto Arnal. Quen o dicía? Sí, María, bueno, cobramos a conta do lagarto Arnal. E que? Andar que tal? Arnal nada, non me gusta nada. E a botella menos, porque para chamarlle botella a unha persona xa é o último. As botellas andan a tirar por aí todas. Ese ano, cando é do que fan os mozos, como se chama? Botellón. O botellón ela vai no medio, porque é a botella, vai no medio dos botellóns. Bueno. O outro día dicía ela, bueno, todos os que salen que son gobernantes sempre teñen unha bicoca, carallo para a bicoca, pero para eles, para os demais, merda. Toda a xente en paro, a eles cobrando 200.000 euros sin fazer nada. E pois ilas traperlando, por iso hablas con que. E os futbolistas? Os futbolistas tamén xa podían ser de outra maneira, levantar esas terras onde non hai nada, hospitales, facer cousas que teñan algunha traza, non que a xente que non poida andar co pañuelo, que sea libre todo, hombre, é a droga libre, é o que a colle, que a coma toda, que non lle dea nada a nadie. Sí. Eso xa é o último. Os que teñen máis cartos son os que máis se drogan, Hombre. Eso está claro, non se fala de Marichalar que se metía cocaína, por eso acabou mal. Agora tres alcaldes de Coruña, Finisterre e de Cea. Os tres tamén que a droga. Pero en que mundo estamos? A xente morrendo ca fame e eles para que rouban, para que fan eso? Ainda han morrer reventados, como que lle fai aos ratos. O ratibón. Mira, con publicidade. Para que morran reventados. Nin rato, nin... E con isto, nin rato, nin rata. Nin ratón. Nin ratón. Nin ratón. Bueno, hoxe viches un ratón, non? Eu teño, non sei que me pasa, que teño un olho moi grande e sempre teño frío. Que lle teño que facer? Unha calza. Eu sei calcetar, fajolle unha calza, atolle uns cordeles e ando con o nariz sempre quente. Bueno, Visa, hasta mañán. Hasta mañán. Hasta logo. Chao, guapa. Chao.